José Antonio Landín, José Suárez e Lucho Martínez formalizaron o seu divorcio do Partido Popular de Barro. No pleno celebrado onte pasaron a formar parte do grupo de edís non adscritos. Nin para min, nin para os meus compañeiros, para Suárez e para Lucho, é o mellor día da nosa vida. Son cousas que, bueno, pues que son a veces duras, pero demos un paso adiante. O PP queda así cun único concelleiro, Alberto Diz. El forma parte da xestora que dirixe o partido en Barro, presidida por Eduardo Ruadas. O seu nomeamento foi o que desatou a treboada que rematou coa marcha de Landín, Suárez e Martínez. Non respetar os estatutos do partido para unha sucesión, para un relevo, máis que unha sucesión, un relevo de acordo á lei, cando se perdeu a alcaldía de Barro, foi por culpa desta mesma xente que agora está aí rillando e rillando, están aí nombrados a dedo nesta... Eu outro día dixen que era unha charanga, pero bueno, pois é unha gestora. Non había ningún motivo para facer unha gestora en Barro, porque aquí non había ningún vacío de poder. O paso dos tres concelleiros ao grupo de non adscritos oficializouse o día seguinte de que formalizaran a constitución dun novo partido político, Xuntos por Galicia. Penso que merece a pena dar un paso adiante, porque queremos traer ilusión de novo ao Concello de Barro, concello que, por certo, leva prácticamente 8 anos con moito sí, pero prácticamente paralizado. A nova formación ten a Landín como presidente, Suárez o seu secretario e Lucho Martínez o tesoureiro. O partido nace con vocación local, pero tamén autonómica. Hai unha palabra que está moi de moda, que é transversalidade, e nós, todo aquel que teña interese en traballar polo seu concello, desde logo que é benvido. O seu presidente adiantou que están a manter contactos con outros municipios para poder presentar listas máis alo de Barro nas eleccións municipais do 2023. Porque hai máis xente por aí de outros concellos que se topan situacións parecidas e que, bueno, pois que teñen interés en principio de formar parte e de apoiar esta nova agrupación política. Iso si, non concretou os concellos nos que se están a producir estas conversas, aínda que os rumores apuntan ao posible nacemento de Xuntos por Portas. Ademais, nas redes sociais existe o perfil Xuntos por Ribadumia, moi crítico coa xestión do goberno de David Castro, que se fixo eco do nacemento da formación encabezada por José Antonio Landín.